como vai? Hoxe imos a falar dun tema candente: os ofendidos. É un tema que me gusta moito, os que me coñecen xa o saben, pero non vou falar de ofendidos así a chorrón, vou falar de un caso en particular. E ese caso non é outro que o de Malicia Noticias e os veterinarios. Vaya percal, vaya movidote. Vou a comentar rapidamente para os que non estén ao día. Malicia Noticias é un programa de humor da galega, así en tono desenfadado, que aproveita as noticias do telexornal e danlle unha volta para facelas máis graciosas. Fan personaxes, collen as noticias que dan máis xogo, fan parodias, etc. Pois liouse, porque a semana pasada comentaron unha noticia sobre os veterinarios e parece ser que a comunidade veterinaria pois non lle gustou. E por non lle gustou digo que o Colexio de Veterinarios de Lugo emitiu unha reclamación por escrito para exixir unha disculpa e a rectificación inmediata por ese trato vexatorio. Bueno, como está a xente, como está a xente? Antes de seguir co vídeo, aclarar que non teño nada que ver con Malicia Noticias e non quero que se relacione a eles co que vou dicir a continuación. De feito, se queredes ver o que pensan eles, podedes ir ás súas redes, que ali o deixan ben clariño. Se queredes ver o vídeo completo da polémica, deixo-vos abaixo unha ligazón na descripción de YouTube. Se estades en Instagram, ides a YouTube e ali clicades. Vamos a ver as faltadas en cuestión. Os veterinarios ofrécense na loita contra a pandemia. Pepe, como é isto? A ver, un momentiño. Veterinarios loitando contra unha pandemia ten menos lógica que David Bisbal dando clases de filoloxía galega. Pois gran labor a dos veterinarios, gran labor a dos bombeiros, e xa eres veterinario bombeiro xa eres a repera, non? Claro, defenden que na súa profesión hai especialistas en moitas áreas. A ver, que capar unha jata ou meterlle o brazo polo cu a unha vaca tampouco vos convirte en lexionarios, non vos flipedes. A ver, tan che digo, veterinarios loitando contra unha pandemia, que será o próximo? Humoristas informando sobre noticias? Vale. Son faltadas? Sí. Deberíamolas tomar en serio? No. Ou sexa, que o Colexio de Veterinaria de Lugo está presentando unha reclamación formal por escrito a un programa de sátiras por facer unha sátira. Estánse queixando por unha sátira de un programa que se dedica precisamente a iso. É como se vou a unha hamburguesería e me queixo de que a comida pois non é saudable. Pois non vayas, tío. En televisión hai moitos formatos diferentes e son incompatibles. Tes programas de información, hai programas mediáticos, hai programas de trivia, hai programas de prensa rosa, hai programas de comedia. Ou seja, imagina o telexornal dando novas sobre Belén Esteban ou a Broncano en La Resistencia comentando os últimos datos sobre a pandemia. Pois non o imagines, porque non vai pasar, porque o telexornal é sobre noticias serias e La Resistencia é un programa de comedia. E agora están acusando a Malicia Noticias de dar información vexatoria sobre os veterinarios cando en ningún momento foi un medio divulgativo, nin sequera os seus colaboradores son xornalistas. Ou bueno, polo menos Brais e Pepe non o son. O que son é cómicos, porque ese é o que fan os cómicos, fan comedia. É que se enfadaron porque dixeron que os veterinarios só sirven para meterlle o brazo polo cu a unha vaca. Non te podes enfadar por un chiste que evidentemente non vai en serio. É como o chiste de que os médicos só saben recetar paracetamol. Pois xa sabemos que saben recetar outras cousas. Son profesionais, estudiaron moitos anos. Pero é un chiste, é o estereotipo que hai dos médicos. É igual que o de que todas as peluqueras son chonis ou de que todos os taxistas son fachas. Non vai en serio. Pero o meollo de toda esta lea non queda aí, porque en Twitter moita xente do mundo da veterinaria empezou a meter cizaña ao asunto e incluso algúns dos colaboradores do programa recibiron ameazas por mensaxes privados bastante graves. Ojalá tuvieses el virus tú y toda tu puta familia para ver cómo os morís lenta y dolorosamente. Qué gusto que tu mascota se muriese en mis brazos, soplapollas. Ou seja, esta é a decencia da que tanto presumen. Comportándose así, esta xente fixo máis dano a todo o sector da veterinaria que Malicia Noticias. E algún dirá, pero é que se non te podes ofender do de Malicia Noticias, tampouco te podes ofender polas amenazas. Non son o mesmo. Primeira, non é nun contexto de entretemento. Segunda, foron mensaxes enviadas especificamente a eles e non a unha audiencia en xeral. A que Malicia Noticias non fixo o vídeo solo para mandarle aos veterinarios? E terceira, fala con cero indirecta ou retranca e di directamente que o gallá morra a súa familia. E agora compara iso con un chiste de David Bisbal dando clase de filoloxía.
É para botarse a chorar, tío. E isto que digo vale en calquera dirección. Pódese ver tamén na polémica de Pablo Motos raxando de Fernando Simón. O Pablo Motos meteuse ca súa forma de falar e dice que ten aspecto de dormir no coche. Mira, a mí Fernando Simón pareceme un crack e Pablo Motos non me chista, nunca me chistou. Ahora, toda esta xente cheando en Twitter para que Pablo Motos pida disculpas a Fernando Simón, pero vamos a ver, tío, pero é un programa de comedia, tío. O sea, a propia estética está chillando, mira, ten teleñecos morados na mesa. E volvendo a Malicia Noticias, debido a toda esta controversia, pois o programa reconsiderou os comentarios, fixo caso da reclamación e fixeron un pequeno discurso, pois pedindo disculpas ao colectivo e recoñecendo a importante labor dos veterinarios. Porque agora, en formato informativo, sí, os veterinarios son importantes. Declaran que foi un erro e que aprenderán a ter en conta a opinión do público. Ok. Decidiron a chantar, non pasa nada, morro ao conto, non? Pois non. Moita xente no fío do Twitter sigue sedenta de sangue e seguen a raxar deles dicindo que só se están cubrindo as costas. Daquela, dis algo satírico e oféndense. Ok, vamos a chantar, vamos a pedir disculpas e agora oféndense máis. Que hostia queredes, tío? Vos nunca estades contentos. Queremos que os despidan e que non teñan traballo e que os atropelle un Castromil. Desexan, en serio, que uns colaboradores de televisión perdan o seu emprego por dicir que se foras veterinario bombero serías a repera. Evidentemente, toda esta xente que perde o tempo ameazando por privado e insultando en comentarios non representan a todos os veterinarios e, por suposto, non vou a meter a todos os veterinarios no mesmo cesto. Hai xente que entendeu perfectamente o estilo do programa e non lle deu maior peso á polémica e os que si se ofenderon coa reportaxe, pois, bueno, recibiron despois a disculpa con cariño. Resumindo, deixade de ter a pel tan fina. Se non che gusta Malicia Noticias porque solta faltadas, non o vexas. E se vas de abanderado pola vida do importante que é o teu oficio, non te poñas en evidencia insultando e ameazando como se foras un puto narco frustrado. Ok, e antes de rematar, aproveitando que esta canle é polas risas, vou dar fe do que quixen transmitir e aquí vos deixo, pois, unhas faltadas aos veterinarios. Os que saben que é sátira van a comprender e os que non, que rasquen, porque vai picar. Ata outra!